moi bo día. Quero comezar esta rolda de prensa mandando unha aperta a familiares e amizades de Antía Cal, a pedagoga que nos acaba de deixar, a referente en ideas absolutamente revolucionarias para o sistema educativo en Galiza, que realmente, xa digo, todo Galiza está hoxe un pouco máis orfa, e o sistema educativo de maneira moi especial. Así que a terra lle xa leve a Antía unha tristura que nos deixe. A rolda de prensa de hoxe vai tratar de dar conta daquelas propostas que desde o Bloque Nacionalista Galego presentamos nos grupos de impulso e seguimento da Axenda Urbana de Desenvolvemento Sustentável para Santiago 2030. Realmente tivemos, pois, como é sabido e como xa se anunciou públicamente, 6 grupos de impulso e seguimento de diversos ámbitos, desde a economía e a educación, desde a mobilidade a sustentabilidade, e primeiro quixéramos facer unha valoración global a respecto do escaso interese que demostrou o grupo de goberno nestas reunións. A algunhas destas xuntanzas non asistiu ninguén do grupo de goberno, a outras asistiron facendo acta de presenza mais sen participar, sen abrir a boca. Se ti falas de que haxa neste caso un sistema participativo onde chames a diferentes colectivos, a diferentes persoas expertas en distintos ámbitos para que fagan chegar as ideas, unhas ideas que deben ser, como se di ali e como se mantén por parte, desde logo, das persoas do mundo universitario que fan o seu traballo, pois que debe ser algo consensuado co conxunto do tecido social, asociativo, veciñal da poboación, da cidadanía en xeral. O mínimo que se pode facer é participar, darlles impulso e intentar que iso teña a relevancia que poida dar lugar a uns acordos duradeiros, a uns acordos que non rematen pasado mañá, non? Así que, desde a nosa perspectiva, o Goberno comeza mal ese proceso. O Goberno, xa digo, non aquelas persoas que desenvolven o seu traballo perfectamente, senón o Goberno por non asistir, non darlle a importancia de vida, non participar, e, sobre todo, tamén porque nesa diagnose previa que houbo con anterioridade a este proceso participativo, pois esa diagnose enviouse xa de maneira directa ao propio Ministerio sen que o Consello Económico e Social o puidese aprobar e valorar. E por iso quixéramos valorar, antes deste proceso, pois como nesas máis de 250 páxinas que ten a Xenda Urbana, o volumen, pois, por exemplo, a USC non exista, non aparece, parece que a USC continuamos, pois, iso, vivindo de costas á Universidade de Santiago, e como se pode entender que para unha Xenda Urbana de Santiago, para ese desenvolvemento sustentável de cara a 2030, pois a Universidade non sexa un instrumento fundamental en que apoiarse. Como tampouco existe o rural, por exemplo, parece a Xenda Urbana de Santiago, ali xa tivemos, pois, bastantes debates nese sentido e todo o mundo coincidía en que é necesario que esa Xenda Urbana entenda o ámbito urbano no sentido de extensión de todo o termo municipal e mesmo máis, e mesmo dándolle, en algúns casos, unha dimensión comarcal para que os servizos poidan ser tamén feitos e prestados de maneira mancomunada. Así que nós entendemos que é certo que houve moita vontade por parte das persoas que participaron. É certo tamén que non a todos os colectivos se lles fixo chegar este convite, co cal houbo deficiencias importantes que esperemos que se cubran nas seguintes reunións que volva a haber destes grupos, pero o que queremos polo menos é trasladar aquelas ideas, non todas as que ali defendemos, senón aquelas ideas sobre as que vimos que había consenso, sobre as que vimos que había coa presenza de distintos colectivos e de persoas expertas que dicían que son ideas importantes para deseñar ese Santiago do futuro, para deseñar ese concello que queremos de aquí a 2030. Entón, simplemente vou nas tocar, vou falar, é certo que son varias e diversas, pero que justamente diso se trataba nestes grupos. Por un lado, houbo un acordo claro en que a Universidade de Santiago ten que xogar un papel fundamental nesta Xenda Urbana, que temos que conseguir, por exemplo, recuperar a residencia, que temos que conseguir que sexa un campus que poida ter unha ordenación que faga que o conxunto da poboación poida gozar da residencia como noutros momentos, que se recupere para o espazo pionil, que se busque esa alternativa ao aparcamento soterrado, e que se busque que, ademais, haxa programas claros de retorno da mocidade
egresada daqueles persoas que xa cursaron os seus estudios na Universidade de Santiago e que nós continuamos expulsándoos. Que esa diversificación económica pasa tamén por esa volta dese talento emigrado e por partillar infraestructuras e servizos coa Universidade de Santiago. Absolutamente, pensamos nós, un erro moi grave que esa Universidade de Santiago quedase fora, en principio, da diagnose inicial. Tamén houve un acordo claro en que había que potenciar o rural, que temos que apostar por un rural vivo, que hai moitas dificultades de mobilidade no rural e que non podemos falar só das dificultades de transporte entre os barrios ou de transportes entre Santiago e os concellos dos arredores, que iso tamén é importante, pensar ese transporte a nivel comarcal, pero que hai que potenciar, como non pode ser de outra maneira, que a xente do rural das aldeas poida vir a Santiago e poida moverse entre Santiago e a súa aldea con frecuencia e que ademais se poida mover mesmo aldeas entre sí, todo iso, con tamén conseguir que o rural de Santiago acabe sendo esa horta de Compostela necesaria, que se potencie o mercado de proximidade e que eso axude a fixar poboación, ademais de potenciar tamén as explotacións agrarias. Pero algo fundamental, eliminar todo o que ten que ver con problemas, pexas nas licenzas administrativas, na agilización de recursos para poder instalarse no rural. Tamén houve unha recepción moi positiva a unha proposta do Bloque Nacionalista Galego de que se cree unha planta de compostaxe, de que se fagan todos os estudos pertinentes para que Santiago de Compostela poida estar na vanguarda das políticas que se fan sobre compostaxe. Primeiro, porque só así estamos falando de sustentabilidade real, non estamos falando de algo que sexa únicamente, ás veces, que parece un pouco unha pintura verde, pero que non ten un verniz, que non ten nada debaixo, senón que esteamos falando dunha planta de compostaxe que, ademais de servir para falar de quilómetro cero, para non transportar os residuos, para facer unha verdadeira política de reciclaxe, que a parte diso pode xerar emprego, pode ser un nicho de emprego moi importante para novos empregos de futuro. Falamos tamén de temas que están relacionados todos, que o BNG ven defendendo, como a recuperación do consorcio como ferramenta de rehabilitación e recuperación do patrimonio. Ese elemento só se consegue con recursos e, por tanto, de facer un chamamento ás administracións para que se impliquen con recursos económicos no consorcio e que non todo sexa pura propaganda. E, nese sentido, a necesidade de facer unha movilización da vivenda baleira, para alén da promoción de vivenda de protección oficial e de maneira moi especial no centro histórico e tamén en vivenda que pode pertencer á Igrexa e coa que hai que chegar a acordos e a convenios para que todo ese patrimonio e esa vivenda estea aberta. Ademais de, se somos capaces de implementar esa proposta que o Bloque Nacionalista Galego tamén leva defendido desde hai tempo, de que poida haber un viveiro de empresas para poñer a disposición de profesionais, de pequenas empresas, de comercios que se queiran instalar na cidade histórica. Falamos tamén, como non podía ser de outra maneira, moito sobre temas de accesibilidade, os problemas de accesibilidade e dun urbanismo feminista, dun urbanismo pensado para poder andar a pé, con reducción de tráfico, con alternativas, con aparcadoiros alternativos e que con unha filosofía que debe ser diferente porque debe basearse en campañas de concienciación previa e en camiños que leven a dicir que pase quen teña que pasar realmente, que poida pasar a aqueles lugares, a aquelas persoas que teñan que pasar, pero que se fagan políticas que sexan adecuadas para Compostela, dimensionadas no seu tamaño e que faciliten, xa decimos, que sexa un espazo con unha reducción de tráfico importante. A outro nivel, a nivel educativo, comentamos varias cuestións. Esta é unha dos temas importantes onde, ademais, como houve participación da Universidade de Santiago importante en todos os grupos, veuse como importante o de actualizar o mapa escolar, planificar a nivel de tráfico e seguranza as zonas educativas da cidade, que non poden ficar un pouco a un desastre organizativo, senón que se planifiquen e, sobre todo, houve unha unanimidade clara en que hai que ir a un novo modelo de comedores escolares. A que se estamos falando de Axenda Urbana de Santiago, o produto ten que ser produto local, produto saudável, produto de proximidade, con cociña no propio centro. Este foi un elemento fundamental, xa digo, onde ben sabemos que o grupo de goberno e o concelleiro responsável non está polo labor, estaba presente e non dixo nada. Entendemos que cando non dixo nada é que asume que iso é o que ali na propia xuntanza ficou claro que estaba apoiado.
Todo isto, pois, por suposto, acompañado de verdadeiras políticas de conciliación. A nivel cultural, saíron tamén e tamén foron entendidas como elementos positivos que fan falta unha dotación de infraestructuras para planificar, xa digo, de aquí aos próximos anos, pero importantes como apostar polo Conservatorio de Danza de Santiago de Compostela, porque hai demanda, porque hai posibilidades, crear ese espazo escenográfico para toda a obra que ten Cucas e poder facer a partir de aí un claro exemplo de proposta didáctica a partir dos monicreques e tamén dar os pasos necesarios para crear un Centro Nacional de Fotografía. Algo que están demandando desde distintos ámbitos, persoas investigadoras que saben perfectamente que Santiago é referencia en fotografía a nivel local e a nivel galego e que isto é un espazo magnífico para que Galiza conte con ese centro de referencia. Falamos tamén do tema da necesaria cambio de modelo turístico para un modelo turístico de máis calidade e un modelo turístico asentado na recuperación do patrimonio, moitas veces en desuso e descoñecido por todos os barrios e por todo o rural, pero tamén do turismo verde, do turismo cultural, do turismo gastronómico como elemento fundamental fronte ao turismo de paso, dar unhas voltas pola catedral e marchar. E comentamos tamén, e acordouse ali, que era necesario facer unha mudanza nas políticas sociais, de tal maneira que as políticas asistenciais que haxa que facer para a terceira idade que se realicen, pero que se deseñen políticas activas, que fomenten a interxeracionalidade, que aproveiten todo o que hoxe as persoas maiores saben, coñecen e poden achegarnos. Nese sentido, insistiuse máis dunha vez en que non debe de haber discriminación digital e debe de haber garantías dos dereitos das persoas maiores. Desde logo, en todas estas que xa digo son as cuestións máis relevantes que o Bloque Nacionalista Galego expuxo ali e comunicou por escrito ao grupo de traballo e que esperamos que nas sucesivas reunións e no documento final que se teñan en conta, nós entendemos que temos unha oportunidade importante con esta axenda urbana de Santiago, unha oportunidade de deseñar un modelo de cidade, que Santiago queremos. No caso do Bloque Nacionalista Galego témolo claro, cales son as liñas principais por onde debería de ir, e o único que queremos facer neste caso é avisar. Estamos fartas de propaganda e de fume, estamos fartas de que o goberno local faga proxectos sen contar con ninguén, e neste caso, sí, proxectos participativos, pero que logo nos implica, ou logo ao final o resultado non é exactamente a suma da vontade do que aparece ali. Por iso avisamos antes, e xa digo, insisto, ao grupo de goberno. E temos o exemplo máis claro no elemento co que vou rematar. Neste volume da Axenda Urbana de Santiago aparece nunha parte final o que son os instrumentos de cogobernanza que ten o Concello de Santiago, dicindo que hai numerosos elementos que son os consellos de participación cidadá nos distintos ámbitos que serían justamente aqueles en que sustentar o cambio, en que sustentar o debate, en que sustentar aquelas propostas, aquelas alternativas para o futuro. Claro, o problema é que este grupo de goberno non cree nestes consellos de participación cidadá, negouse a convocalos, a pesar da petición de moitísimas asociacións veciñais e sectoriais, nin se convocou o de relacións veciñais, nin o de educación, nin o de turismo, temos todo, ou, vemos, por exemplo, é certo, onte sí que se reuniu de saúde, pero non o facía desde o 10 de outubro de 2020, por tanto, ano e medio despois. Claro, se o tema é que teñamos un órgano de participación cidadá e que o reunamos unha vez cada ano e medio, pois ao final son nin 3 veces no período do mandato e temos, pois, iso, ao final un proceso moi pouco participativo. Daquela, nós o que queremos é transmitirlle agora ao conxunto da poboación que se implique en facer propostas, que estas e outras propostas que estarán publicadas, que serán accesíveis, que a través da página web que a propia Axenda Urbana creou, poderá apoiar, que o faga, para conseguir realmente que o grupo de goberno teña en conta, xa digo, cuestións que a inmensa maioría das persoas que participaron nas mesas coas que concordan e cas que
definen un pouco esa liña dun Santiago de futuro, que sexa un Santiago sustentável, un Santiago con clarísimamente actividades para todos os colectivos, sin falta de dereitos, un Santiago accesible e un Santiago onde consigamos que a Universidade de Santiago teña un papel fundamental tamén en conseguir que parte da xente que tivo que deixar, que abandonar Santiago, pois nos últimos anos poida regresar a ela. Isto é o que vos quería contar, non sei se tedes algunha cuestión. Sobre o cambio no modelo de comedores, entendo que a aposta por ese produto local leva a falar dun modelo cociña e non un modelo catering. O modelo parte fundamentalmente de que poida haber cociñas nos propios centros e que se utilice produto local, produto saudável, produto de proximidade. Eso é o elemento fundamental. Nós sabemos que non se pode partir dunha implantación que sexa de hoxe para mañá, cociñas en todos os centros, pero sí sabemos que hai algúns espazos e algúns lugares onde eso sí que se pode facer. Por lo tanto, polo menos que se comecen con proxectos pilotos dese cambio de modelo. Un cambio de modelo que tamén favorecería a horta de Santiago, ese rural, o produto de proximidade, iría a un modelo absolutamente diferente, onde haxa tamén un proxecto educativo, onde non se vexa que comer e dar un servizo e marchar, senón que o propio Concello de Santiago ten que deseñar un proxecto educativo. E ese espazo de comer serve para transmitir moitísimos valores relacionados coa saúde. Nós sabemos que somos tamén o que comemos e como comemos. Entón, que todo iso sirva para facer ese proxecto educativo que este Concello de Santiago está claro que pasa de facer. O único que fai é, contribuir a que se poida facer unha comida nos centros, pero sin ese proxecto educativo detrás. E insisto, que isto foi algo defendido non só polo BNG, senón por persoas, tamén, por exemplo, da Universidade de Santiago de Compostela e de distintos colectivos que dixeron que ese cambio tiña que ser xa sí ou sí. Claro, o que sempre nos chama a atención é que diante desa proposta aí, pois o propio Concelleiro de Educación non teña absolutamente nada que dicir, non? Entón, o que esperemos é que o que se poña e o que se traslada a un documento consensuado, maioritariamente, sexa algo que se estea en disposición de asumir como o camiño polo que hai que transitar, aínda que sexa con pasos pequenos. Entendemos que sexa progresivamente. Consensos que non existen, tampouco no referido ao peleteiro. Sabemos a postura do BNG que demanda un pouco responsabilidade e apartar un pouco eses partidismos. Gustaríame saber, independentemente de que se debe realizar unha solución inmediata, sexa cal sexa, por cal aposta máis sobre BNG, cal lle parece mellor? A ver, nós o que tiñamos en riba da mesa eran dúas propostas, non, de dúas aperturas distintas, non, por República Argentina ou por San Pedro de Mezonzo, e onde as diferenzas que estaban en riba da mesa, sobre todo, eran o feito de termos unha praza con sol, e, por tanto, unha praza máis viva, ou o feito de que esa apertura por República Argentina puidese ser a continuidade natural de Alfredo Brañas, de todo o que é a zona de compras, e, por tanto, que iso puidese ser unha alternativa de maior dinamización comercial. Por tanto, por esas cuestións, a nós, inicialmente, xa o dixemos tamén, parecíanos que a apertura por República Argentina que era a máis lóxica. Tamén era aquela apertura que entronca máis co que a fasquía tradicional, non, dese espazo. E, por tanto, nese sentido, parecíanos que esa podía ser a opción. En todas as maneiras, nós o que facemos é escoitar o tecido comercial e o tecido veciñal. En xeral, agora, unha vez que houve algún cambio e algunha modificación na proposta inicial do goberno, onde na República Argentina sí que se abre ao final unha rúa do mesmo tamaño, máis ou menos que Alfredo Brañas, ou mesmo algo superior, parece que unha parte, polo menos sustancial, desas persoas, dese tecido comercial e veciñal, entenden que con iso estaría garantido tamén a dinamización económica. E, por tanto, xa digo, nós recollemos o que di a maioría das persoas, xa digo, implicadas, que ese non sería un problema. Entón, que iso tamén garantía a dinamización comercial, e se podemos ter as dúas cousas, esa dinamización comercial máis o espazo aberto ao sol, a nós válenos, non? De todas as maneiras, primeiro, imos ver
que é o que din os informes das persoas que o están facendo nestes momentos a nivel técnico. Imos acabar de escoitar a toda a veciñanza, igual hai algunhas persoas as que aínda pois hai que facerlles unha segunda consulta, unha terceira, para ver que é o que opinan ao respecto, e para nós, xa digo, é que nós temos unha prioridade que é a nosa liña vermella. Isto non pode volver a quedar no caixón, isto non pode volver a quedar na gaveta e volver a falar disto dentro de 3-4 anos. Iso supón a deterioración total de Peleteiro e, por tanto, creemos que se hai algún movimento que non vale, non, que se diga que simplemente por iso. O caso que é certo que o que non nos gusta é o que onte tamén se puxo de manifesto, e tamén o quero repetir. Non vale xogar un pouco con determinacións previas. O que non vale é que por parte do grupo de goberno, moi concretamente do alcalde, parece que xa se teña de antemán cal é a solución. Que xa sabemos que a opción é esta sí ou sí. Entón, ese tipo de presións, de ameazas, ese tipo de maneira de traballar, a verdade é que non concorda. Entón, moitas veces, dixen política, eu teño afirmado que importa tanto o resultado que chegues como como chegues a ese resultado. E o goberno, desde logo, é especialista en non chegar ben aos resultados finais. En todo caso, si o leva a freno a opción do goberno, a opción 4, non se oporía ao BNG? Nós temos que esperar a ver eses informes do persoal técnico que exiximos que se fixesen sobre as dúas opcións, sobre a 4 e a 5, as que están hoxe en día en riba da mesa. Temos que esperar a ver eses informes e queremos esperar a escoitar unha vez máis a toda a veciñanza para ver que opinan unha vez vistos eses informes, e logo tomaremos a nosa decisión. De todas as maneiras, eu insisto que o BNG sempre actuou de maneira responsável e que o BNG xa en abril de 2019 decidiu que este proceso había que leválo para diante. Desde aquela hoxe, o que temos é, en vez dos 3 meses de bugallo, 3 anos de bugallo con un tema sen solucionar, que non se poden converter en 6, 9, 12. Por tanto, hai que chegar a un acordo, sí ou sí. Para nós, e eu creo que, ademais, esta cuestión que o BNG leva dicindo desde hai tempo, aplicando o sentido común, é o que nos traslada tamén a veciñanza e o tecido comercial. O prioritario para todo o mundo é que o Peleteiro non siga deteriorándose, é que esa cuestión, esa operación saia adiante dunha maneira ou doutra. Para nós esa tamén é a prioridade e dixemos desde o primeiro momento.